A Fundación Otero Pedrallo preparou un programa de actividades para este domingo con entrada libre para conmemorar a entrega do Premio Trasalba 2024 que recibirá a xornalista Maribel Outeiriño. A xenda comezará ás 11 da mañá coa reunión do padroado da Fundación na Biblioteca do Centro de Estudos Oterianos. Ás 11:30 na Casa Museo actuará a banda de gaitas de Amoeiro. A mediodía terá lugar un acto literario no auditorio, seguido por unha intervención de Christian Switek, traductor da obra de Otero Pedrallo ao alemán, sobre a visión que o autor tiña sobre a obra de Rosalía de Castro. Posteriormente, Emilio Rúa brindará o acento sonoro da mañá cunha actuación musical e acto seguido terá lugar a homenaxe á galardoada cunha laudatio a cargo de Santiago Lamas e a presentación do libro Maribel Outeiriño, unha fada céltica, ademais da entrega do premio.